Imos vos explicar datos sobre Xela Arias, a escritora homenaxeada este ano nas letras galegas. Xela Arias Castaño naceu na provincia de Lugo, no municipio de Sarria, en 1962. Xela foi a un colexio un tanto especial, porque lle ensinaban moita lingua e literatura galega, mas tamén estaba moi conectada ca natureza e co medio ambiente. Este colexio chamábase Fingoi e foi dirixido por Ricardo Carballo Calero. Grazas a este colexio, Xela tivo durante toda a súa vida unha conexión especial coa natureza e coa cultura galega. Na súa adolescencia, Xela Arias trasladouse a Vigo coa súa familia. Xela Arias abandonou os estudos con tan só 18 anos para ser oficinista na editorial Edicións Xerais de Galicia. En este editorial chegou a ser correctora de estilo e participou en diversas colaboracións como escritora en publicacións como, por exemplo, A Nosa Terra ou O Faro de Vigo. Xela Arias foi unha activista e participou na corrente literaria Poesía da Muller. Foi unha das precursoras do boom literario femenino que se deu en Galicia na década dos 90. Ademais, foi unha activista e axudou no desastre do Prestixe. Na súa adultez, Xela rematou a súa formación académica e decidiu estudar a carreira de Filoloxía Hispánica. No ano 1992 casouse co matemático e fotógrafo Xulio Gil Rodríguez, co que tivo o seu único fillo, Darío Gil Arias. Xela Arias fixo 4 libros. Intemperio, unha denuncia social sobre a violencia de xénero, publicada en 2003. Denuncia do equilibrio, unha pérdida de identidade fronte ao grupo, co que foi finalista do premio Losada Diáguez. Darío a diario, unha crónica dedicada ao seu fillo con experiencia materna, publicada en 1996. Tigres como cabalos, unha aplicación da técnica literaria Cadáveres exquisitos, que fixo en colaboración co seu marido Xulio Gil. Esta técnica consiste en que se intercambien as súas obras e fan outras obras novas das que lle suxiren as do outro ou outra. As imaxes deste libro eran maioritariamente espidas, algúns da propia Xela. Xela Arias decía que a poesía, a literatura, a lingua non podían estar encerradas en bibliotecas ou museos organizados por tomos, senón que tiñan que saír ás rúas mediante cartéis, publicidade, cancións, sempre tendo en conta os dereitos do galego. A muller ten uns dereitos, téñense que respetar e téñense que crear e aprobar, liberarse das prohibicións, ter unha vida como os homes e destruir os estereotipos. A existencia é corta, tense que aproveitar, morres en calquer momento sen pensar. O amor ten dúas caras, a cara do amor, a cara boa, é a de ter un querer, e a mala é a de picarse con el, perdelo ou que che perda a ti. O ser humano tense que expresar a sí mesmo, tense que querer e pensar o que quere. Non pode estar marcados por modas nin por nada. Agora, imos vos ler uns poemas de Xela Arias. Todos os bebés son tú, e ningún como a ti. Todos os nenos son tú, e ningún como a ti. Todos os adolescentes son tú, e ningún como a ti. Todos os mozos son tú, e ningún como a ti. Todos os anciáns son tú, e ningún como a ti. Todas as nais son eu, e todas, como a min, saben que és único. Dis ma, e consigues 8 pasos seguidos sen axuda cara nós.
Vesme? Son a nai que te pariu e coida facelo necesario porque avances. Que é o necesario? Como sempre, asumir que me equivoco e seguir investigando, como sempre, en min e máis contigo. Busco o modo de te acompañar sen estorbo, que sexas o meu carón, feliz e creador de ti e mailo mundo que apañes. Non me gustaban de nena os peluches, e lembran meus pais que non xoguei moito ás bonecas. Non me deteño a cociñar, e na química das queimeiras rocei un xeito de delincuencia juvenil. Un xénero feminino, algo desmán das narracións para o ano en que nacín. E ves, ti, agora, primeiro imaginado e xa querido, logo presente nestes cuartos a diario. Hai posible ser muller, un privilexio imposible de transferir. Os ruidos non poden ser cadáveres de papel, mortos nos andéis, de aí a importancia da voz. Se cadra, ten que ver con que un 4 de marzo de 1877 inventaron os micrófonos, ou que a música lle guste xuntarse coa mala compañía da poesía. Dúas vándalas, estas dúas, capaces de reverbar ata derrumbar un templo. Falamos antigas linguas como a carnes afiadas, e as estrelas pousadas cravaron nos muros propagandas novas serían ideas apagadas, e as peles son verbos, e os verbos son velos. Amósame a lingua, amaseme na lingua, ámame coa lingua, fálama. Que son conscientísima de que empregar unha lingua minoritaria pecho portas, e eso non me fará cambiar de idioma, e ora teño o idioma inclinado nas entrañas.